Ola, son Marco Coats, benvidas á miña canle marcocoats@marcocoaching. Estou aquí nun camiño cunhas flores moi boas que son flores de campá, con pétalos en forma de campá. É unha planta silvestre que dá estas flores. Estas flores, ademais de usalas as abellas silvestres para facer mel silvestre, tamén son un remedio moi bo para a dor de cabeza, a migraña, a pesadez da calor, incluso as tensiones. Poden aliviarse as tensiones do riego sanguíneo, do flujo sanguíneo, do riego cerebral, pois collendo o pétalo da flor de campá e tapando así a zona máis aberta coa chema dos dedos e onde temos a dor de cabeza, nese punto explotámola cun xesto rápido en seco para que explote a flor en sí na cabeza. Onde teamos a dor, dámoslle ata que explote. Bueno, ahora esta non me explotou. Vou coller outra, a ver se esta explota. É unha cousa que require de práctica, pero moi eficaz de cara a subsanar as dores de cabeza causadas polo vento, pola calor ou ben polo frío. E axudan a estimular o flujo, o riego cerebral, o flujo sanguíneo, o riego cerebral. Agora aí explotou, cando explota fai o... E cando o efecto da flor abarca o lugar onde explotou, que neste caso a cabeza, que é o que pode curarme. Bueno, esta non explotou moito, rachou por un carón, pero vou coller outra para pulir un pouco a técnica, porque require de práctica e ao mellor non vos sai a primeira ou a segunda. Entonces temos que intentalo 3, 4, 5 veces, as que sexan, as que precisemos, para conseguir ese estoupido curativo desta planta silvestre con pétalos en forma de campá. Non me sai agora, saliume nun principio, ahora xa non me volve salir, pero é cousa de seguir practicando as veces que podamos. Se tapamos ben coa yema dos dedos, é fácil, aínda que require de técnica. Tamén o pétalo, se é algo consistente, mellor. Pois agora parece que non quere explotar máis. Vou coller outro pétalo daqui, da mesma planta. Ao ser un pétalo máis fresquiño, mellor explota mellor. Rebento na cabeza, no punto que teño a dor, e aí fai un efecto curativo maravilloso, increíblemente eficaz e natural. Vémonos no seguinte vídeo. Ata logo.